Aquí estamos de novo, señoras e señores, nesta segunda parte de Troveiros de Compostela, recapitulando, sobre todo para audiencia que se incorpora estes momentos a nosa sintonía, decirles que os están con nosco pai e fillos, os Eloís Fosio e Marco Fosio, que este mediodía presentaban en Sargadelos, aquí en Santiago, na sala de Sargadelos, presentaban un novo traballo de Marco Fosio Seufillo, e hoxe aquí está en este programa de Troveiros de Compostela. Hai un anaco, precisamente nos íamos a publicidade, con unha alborada de veiga exquisita, extraordinaria, Señoras y señores, íbamos a abrir esta segunda parte, pero me gustaría que naturalmente, profesor Cancio, em, falaras un poquito porque me parece que estás documentado, no sé, en dos proyectos que tienen de hacer un viaje próximo a Real ah, sí. Banda de Gaitas. Me Yo parece, creo ¿no? que él ha hablado después de esta playa de, de lugares eh, que ha visitado y tiene uno que en estos momentos alcanza un simbolismo especial. por todo lo que está pasando en el mundo que es eh a Turquía, eh, eh creo que a a, a Santa Istambul. Sofía está. A ver, no amigo oh, José Luis, a ver. Sí, hay que decir que a raíz da caída do Imperio Romano con Constantino, eh digamos eh Estambul, a antiga Constantinopla, eh foi un pouco a cuna eh, da civilización que mantuvo esa cultura occidental. Entonces a Real Banda ten un pouco como filosofía visitar aqueles lugares máis emblemáticos da civilización, desde as pirámides de Egipto, a muralla china ou a quinta avenida do Nova York como símbolo da civilización moderna. E, bueno, dentro dese programa, pois pues, a Real ten previsto facer un concerto na Iglesia de Santa Sofía un pouco en conmemorando ese bastión da cultura occidental como foi eh, no seu momento Roma e despois, eh, digamos, Santa Sofía eh, bueno, eh, estamos con ese proxecto sí. como outros máis que temos en mente. Sí, pero hoy, en el libro, que é moi importante porque, claro, aquí tú non te pones porque eres un pouco humilde pero habla deste de libro importantísimo, Los secretos de la gaita cando salió ¿Qué significa? ¿Qué has querido hacer para que la gaita adquiera esa fuerza clásica, esa fuerza que se vincule, como tú has dicho, a la mejor música y que no tenga únicamente eh, la eh, dimensión popular que se transmite de forma autodidacta? Amigo José Luis. Bueno, eh, comentábamos antes que cuando salió en la primera edición de Sagrados de la Gaita no, en el año 1800, 1982, Eh, eh que eu estaba en Barcelona eh estudiando eh, eh bueno na escola de gaitas, pois estas. en Galicia apenas existían métodos que foran útiles para aprender a tocar a gaita con base no pentagrama. Eso es. a partir de ahí, científicamente, científicamente. Como das dito oito aos Neste momento, neste momento, pues, está na sexta edición, este libro foi traducido eh recentemente ao alemán, o inglés, o japonés, ou francés, de tal maneira que é un pouco o símbolo escrito Y, e, recolle esas músicas máis importantes da nosa tradición. E, bueno, dunha forma didáctica, eh, conseguimos pois, que moitos gaiteiros, como comentaba o xeo secretario xeral de Política Lingüística... Sí, Valentín García. Eso, que <coughs> fora un libro que lo utilizara para aprender a tocar a gaita, e eh, como el, miles e miles de persoas eh, do, do que nos sentimos orgullosos de poder aportar algo a Galicia a través do ensino da gaita. Kiko. Mira, eh, que hai de certo, eh, antes que falaches, José Luis Foxo, de, de Estambul, o sea, países asiáticos, que hai de certo que a gaita eh, veña de Egipto, teña a origen de Egipto. Hai algo de eso, algo de certo, ou é de algún sitio concretamente a gaita como sale? Eh, vamos a ver, eh, nos acabamos de editar un libro, concretamente Ruth, Ruth Foxo, un libro sobre, de, que se titula Detalles... Eh, Museo Internacional de Cornamusas aí describimos un pouco o noso concepto do orixe da gaita. E nós temos unha lingua que procede do, do indo-europeo. O vocablo gaita é un vocablo indo-europeo que significa cabra. E, originalmente o instrumento carecía de fol, bueno, de fol, fol non, que é o, o, elemento que a conforma, é un instrumento que aparece nas culturas primitivas, no norte de África, sur de Asia, e nas cultu, as culturas orientais. De tal maneira que un instrumento que evolucionou, chegou a nós hoxe nos países eh, máis ocidentais, concretamente Galicia, ou en Escocia, ou na Bretaña, é un instrumento moi cultivado, de tal maneira que ese instrumento primitivo que chegou a nós como chegaron as linguas eh, evolucionou, estaba aí en Galicia é o símbolo eh, musical de Galicia, que o seu orixe é tan eh, antigo, é tan confuso como a, como a mesma da historia da civilización. Muitas gracias. Vamos. Señoras e señores, isto <laughs> est son Palle e Fillo, esta, digamos, saga familiar que están defendendo por doquier, paseando o mundo, o noso folclor, o noso instrumento nacional de Galicia, que é a gaita. Faimo o profesor Cancio, falaba precisamente dese proxecto que te desea inmediato, porque vos, tamén como salientou antes, Miguel, percorrichedes o mundo, ficáis de todos os países que visitáchedes, de cal gardades, eh, por exemplo, Marco, maior lembranza, maior recordo. Hai detalles moi bonitos. Por exemplo, campo... a muralla chinesa. Sí, vaxe contar. Hai, é moi, é, é unha, falar dese moi complicado, porque, por exemplo, nos centros galegos, como en... Eh, Buenos Aires, Argentina... Sí, vídeo que non vos citamos, efectivamente. Este vídeo a xente, o calor humano de, dos inmigrantes, pois, pues, recibes eso, é moi forte, pero, como impresión personal, as pirámides de Egipto, a zona, son notas aquí a cuna da civilización, eso os faite sentir de outra maneira, a morea de China como edificación gigante, o calor das outras culturas cando tocas, independentemente da calidad da música, que tamén, hombre, mala non é, ou eso creemos, que mala non é, pero a xente o calor que transmite a xente cando nos escuita, o que lle gusta, eso é o máis destacable de, dos nosos viaxes, facer que a xente este ben un rato, que conozca a Galicia, que, a, que nos conozcan polo mundo adiante, digamos que Galicia é pouco a pouco cada vez é máis relevante como cultura, como, como un país, non só formando parte de España, que tamén, pero como propia cultura, como cousas moi importantes que ten, como a Gaita, os poetas, hai cousas en Galicia fantásticas. Eu queria engadir a última unha experiencia reciente da Real Banda, eh o concerto que fixemos na Universidade de San Petersburgo, onde na aula magna había sobre 600 600 persoas, eh <coughs> e sentimos un calor tremendo porque eh ao final eh todo o mundo viña a felicitarnos, puxéronse de pé cando a real banda entrou na sala, eh e bueno, aquilo de que admiren a Galicia en en Rusia completamente nesta universidade é increíble e que houbera eh, 30 seguidores da Real que tocaban a gaita e que aprenderon a tocar a gaita eh, con, con métodos da gaita que nos desarrollamos desde Ourense Eso creo que é grande para e nos sintímonos ben con estas anécdotas que se sentían prácticamente galegos Hay que digamos, lusos a... de, de nacemento a Elena Cernova Sí, una, que é a delegada a que, a que manda ali no Comité Galego de Estudios Galegos na Universidade ten o 50% de mérito de todo isto. Marco Colla Gaita. Si, sí, vamos tocar. Colla carla. Gaita. Claro. A muñeira eh, realmente de... que vai ser unha muñeira. Ah, si, sí, unha muñeira de Ponte Sampaio. Sí, a muñeira, a muñeira de Ponte Sampaio e logo vos entregaremos este libro que é un recordo, unha lembranza deste de programa, do paso por, lo, por este programa. Eh, que, pues, que... que que decías, Fosio? Que, que a Muñeira de Ponte de Sampaio é unha música mítica coa que os galegos de Pontevedra Eh, fixeron frente aos franceses na ponte de Sampaio oh, no ano 1812 máis ou menos Patriotismo, que é necesario en España do Ponte do ben, sí, Antes ben, de que comences eh, comence esta peza Como bien decía Miguel, para que non quede aquí eh, Teófilo Comunicacións Nos regalou estes libros sí, E eh, Maruixa Agra, a súa dona Un libro en blanco e negro Unha maravilla, precioso un De Galicia, para vos gracias, eh, gracias, Luis. Un, un aplauso nombre, Lo paso por este programa Troveiros de Compostela Marrecofosio <tú> Ponlle, punto final, vai dedicado Para ti Marco, canto que irás. os estiveron con nos, Coso Xelois Foxo, director da Real Banda de Gaitas de Ourense, dependente da excelentísima Diputación Provincial da capital das Burgas, e naturalmente o seu fillo Marco Foxo, co gallo da presentación en Sargaré de los en Santiago deste de disco que acabamos de presentar Secretos para todos vos todos. Efectivamente, Secretos da Gaita. Graciñas de todo corazón, pai e fillo, e non mo esquenzo como non, de tua irmán, E, Ruth e, Ruth, é de tua muller Conchiña, encantadora sempre Amigas e amigos, tan só decirlle unha cousa Que vindeiro venres e venres de Carnaval Ese día, profesor, querido Kiko Faremos un programa extraordinario carnaval, carnaval. Dedicado ao Carnaval Hasta entón, amigos, adiós Hasta sempre, adiós, amigos